Pasalo ben. Hola a todos, a ver como o facedes. E recordade, pasádeo ben. Agora vai Olivia. Aí che vou, avoiña. Ían a ver o teu baile do robot. B, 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 B. Julian, tócache. Por favor, móvete. Oi. Estás moi cerca. Ai, disculpa. Todo o mundo a bailar. Hai que pasalo todo o ben que poidamos, a pesar das caídas accidentadas. Sempre o pasamos ben na túa clase, avoiña. Como a xente que está no póster. Quen son? Ah, son os gañadores anteriores do concurso de baile de Maywood. De verdade, o póster di que o seguinte concurso de baile é a semana próxima. Podemos participar? Pero ese concurso parece tan difícil. Difícil. É divertido. E se gañamos, podemos ter as nosas fotos nun póster tamén. Pregúntome. Xira así, Ti sí que Olivia. sabes bailar, nena. Así, Outra vez. mira para aquí, Olivia. Outra? Sí, Moi ben, Olivia. Moi ben, Olivia. Estas fotos chegan ben. Pero esta é pro póster. Ai, vale. Pero esta é a última foto. Ah, perdón, imaginaba que era a gañadora do concurso. Que foi? Non temos posibilidades de gañar. Creo que sí. O mesmo grupo de baile, os Bailaríns Saltaricos, gañan cada ano. Ah, téñoos visto bailar. Bailan todos do mesmo xeito todo o tempo. Pero así non é divertido. É certo. Eu prefiro ensinarlles aos meus alumnos que bailen os seus estilos. Os bailaríns saltaricos vannos machucar ben machucados. Julian, non hai que ser tan negativo. Quero dicir, como de bos son eses bailaríns saltaricos? Se cadra temos que ser nós mesmos. Pois son os Bailaríns Saltaricos e son os mellores. E habedes saber que van facer un ensaio mañá. Perfecto, ímolos ver logo. Eu non vou. Eu xa os fun ver. Vanvos machucar ben machucados. Son perfectos. Bailan todos ao mesmo tempo. Perfectos. Vannos machucar ben machucados. Vale, son moi bos. Pois nós só temos que practicar bastante para poder ser moito mellores bailaríns ca eles. Iso significa que nos temos que ir. Porque iso nunca vai pasar. Deica logo. Ei, onde ides? Volvede! Polo menos sabemos quen quere gañar de verdade. Son o teu irmán. Estou esperando a que mamá nos recolla. Ah, sentei nunha goma de mascar e non me dou levantado. Non te preocupes, voute sacar a tempo desa cadeira para poder practicar. Porque imos facer un baile igualiño de bo que o baile que fan eles. E imos ter un nome máis chulo. E imos practicar. E imos gañarlles a todos eles. Harold, xa volviches? Sí, deixei a miña goma de mascar por algures. Vale, á de tres. Unha, dúas. 9. Que? 9. É o número de bailaríns que necesitades para o concurso. E tedes 1, 2, 3, 4, 5. O voso grupo de baile é moi pequeno. Como sabes iso? Pono aquí mesmiño. Onde? Na letra pequena. Eu sempre leo a letra pequena. De onde imos conseguir agora catro bailaríns máis? Non che teño nin idea. Ten que haber un xeito de conseguir bailaríns. Oh! Cres que podes collerme? Ja, ja. Oh! Velaí hai un. Dálle aí. Dous. Aí vén o tren. Choco, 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 choco. Xa van tres. Graciñas por unirvos ao meu grupo de baile. Recoñezo que nunca me vin como un bailarín. Pero sí que o es. É moi divertido como te moves. Pero aínda necesitamos un bailarín máis. Preguntei en clase de baile, pero todos teñen medo de perder contra os blailaríns saltaricos. Meten medo. Moito medo. Daisy. Non insistas, non me interesa. Non hai nada que poidas facer que me faga cambiar de opinión. Déixoche axudar co baile. E chámolle ao grupo os bailaríns de Daisy. Só que... Daquela que? Se non participo, vós non gañades. E a min gústame estar cos gañadores. A ver, todo o mundo, intentade non abanear tanto. Música! Seguídeme todos. 1, 2, 3, plié, on the jump, pirouette. Xiro, xirade, xente. Julian, non xiras? Ai. Ai, xa abonda. Ningún de vós sabe bailar ben. Non podedes facelo ao mesmo tempo. Así que tedes que buscar un nome novo porque eu renuncio. Ai. Olivia, que pasa? Avoa, vannos machucar. Por que pensas iso? Julian non sabe xirar. É certo, pero sabe facer o moonwalk. Pero Francine non sabe facer o moonwalk. Ela baila claqué, pero Ian non sabe. Sabemos bailar, pero non ao mesmo tempo e non somos bailaríns suficientes. E iso é o que fai que nos vaian machucar. Ti non te preocupes demasiado por gañar. O importante de bailar é a diversión. Só pasalo ben. Baila pra gozar. Ao meu estómago non lle gusta isto. Non te asustes. Recorda que o máis importante de bailar é pasalo ben. Tes que divertirte. Pero aínda non temos bailaríns suficientes. Si que temos. Atención! Presento pola bailarina número 9, a miña avoa. Velaquí uns participantes novos do concurso pra este ano, os bailaríns do gozo. Xa nos toca. A ver que tal. Que nervios. Que bo nome. Vale, bailaríns do gozo, vamos aló! Si! E lembrade ben, esqueced de bailar ao mesmo tempo, cada un co seu baile a divertirse e non tropecedes uns cos outros. B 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 B. Uh! Que vén o tren! Ah, i, ah, ah. Opala. Chaca, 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 cha. Sorrídelle ás cámaras. Conseguímolo! Si, si que o fixestes. Gañastes. Pois si, gañamos, pero o importante é que todos gozamos. Os trofeos prestan, pero pasalo ben presta máis. Eu tamén o penso. Grazas, avoiña, non o teríamos feito sen ti. Durme ben, Olivia. Dormir? Dirás bailar. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir. Tantas cousas que quero facer eu. Déitome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar.